Nos últimos días xa se iniciaron os traballos para a construción dun parque infantil, servizo do que carecía ata o momento este núcleo de poboación. A nova instalación emprazarase nun antigo miradoiro, que actualmente xa non estaba en servizo dado o seu avanzado deterioro. Ese parque infantil tamén pretende dar resposta a unha demanda veciñal e non había ningún parque infantil nesa zona de Pontenafonso, na parroquia de Santa María de Ró, dado que se dá a agradable circunstancia de que hai unha serie de nenos nese lugar, nenos e nenas que non poden facer uso de unhas instalacións destas características porque non existía, pois entendemos que era unha das prioridades dar resposta, e estáse utilizando, acondicionando un antigo mirador que tiña un estado de deterioro importante, e para elo levouse a cabo o acondicionamento, desbroce e limpeza das instalacións aledañas a ese mirador. Preparouse a plataforma e a base no que está implantado o mesmo, e aí pretende instalarse un parque infantil con as medidas de seguridade. Instalarase un peche para evitar riscos dada a súa proximidade á estrada autonómica. O parque contará con 5 xogos e pavimento adaptado. Conectarase a través dunha senda peonil cun núcleo de vivendas para garantir unha maior seguridade. Esta non será a única mellora que se acometerá en Pontenafonso, onde está proxetada a construción dunha nova depuradora. Tivemos que facer diversos estudios porque trátase dunha zona sensible, unha zona na que habita unha especie que é a escribana das canaveiras, e como consecuencia de ser o hábitat desa especie, pois hubo que aplicar unha serie de medidas correctoras e respetar unha serie de criterios para obter esas autorizacións. Hubo que facer un estudio tamén de viabilidade do mesmo, e unha vez que foi aportada toda esa documentación, este é un proxecto que parte xa de fai varios anos, pero que non dispoñía das autorizacións correspondentes. Esperamos que agora, nos próximos días, o teñamos xa ese informe favorable definitivo, e a partir de aí se poda acometer esa obra de instalación da depuradora, que vai a supoñer un investimento de uns 80.000 euros. O investimento total destas actuacións moi demandadas polos veciños ascende a 150.000 euros.